Sabías que a temperatura medrara cada rocha da muralla, cal era a profundidade exacta do golpe que a xerara. Medías, cabaleiro de puno fixo, co compás, con reloxo de sol, a forza precisa para desprender cada pedra do muro sen rachala, sen espertarme. Viaxaches cos meus poemas dende os cornos da lúa ata a Antártida. Non che importaba a tensión dos meus pingüíns e picaches con monótono cabruñar o xeo que me cubría. Querías calcular a idade exacta da glaciación, ir ata a orixe do vórtice, tocar a lava e deixarme espida. Vou ler eu os meus poemas de aquí, dous deles. Contémplote de ollos pechados, unha miraxe e dúas rosas brancas. O deserto tórnase unha mente prodixiosa e un sexo. O siroco, por sorte, non explica nada. Ven, dáme a mao e inventa luares. Ollo para a imaxe no espello, reflexos apenas de alentos. Coñezo todos os seus nomes, e medos, e pegadas imaginadas. Coñezo os seus silencios feitos ás culleradas, a conformar a súa alma. Imaxes en silueta, inútil procurala entre os vidros, ríos enterrados baixo os labios. Melancolía. Canto máis contemplo a imaxe, máis me recoñezo e non quero. E agora vou ler... Ah, non, vai ler Rafa. No. Poema de... Sí, poema de Vicente Araguas. Bueno, eu vou ler a Vicente Araguas despois das palabras de onte de Ana Acuña, pois non podía ser de outra maneira. Vou a ler Sáhara 1 e Sáhara 2, porque o de Sáhara 3 vin por aí que tiña unhas palabras que non sei se sabería dicir correctamente. Sáhara 1. A vida pode ser un deserto inapetente, con flores de combate perdidas nas estrelas, que son silencios cobardes, mutismos, corazóns calados neste vivir que non é tal senón a mansedume opulenta de bois enumerados como as areas dun deserto imposible para quen rende a bandeira das franxas negra, branca e verde, e o triángulo vermello, e a lúa e máis alá a estrela. Sáhara ceibe, ou soño posible. Sáhara 2. Déixasme no padal un gusto bravo e doce ao tempo, un sabor teimoso de aventura e días calorosos e noites aguerrizos de ventos con friaxe, coma poemas intrusos, versos invasores, cando a historia perde o paso e zoupa e vence o corpo inerte, derrotada. E de Luis Luna. Camiñas na corda, da corda o nervio tiras como nun xogo. Mais no outro lado, en fronte, non hai ninguén, ninguén que diga ou fale ou xesticule. É como dicir ningures. A palabra ningures che preixa a gorxa, facendo o nó da corda. E o nó da corda es ti, o seu afogamento. Oco da man, a man baleira. Nese espazo concentra os ollos, a papoula do insomnio e da ferida. O gume dun coitelo e a ferruxe, o vidro roto, o espello partido, a louza do cunco, anacos ou rastros dunha urdidura caída, dunha arquitectura da dor. Moitas gracias. Bueno, esta vez fomos moi breves, non? Non me queixo. aposta que fixo por nós, que espero que non se repita e que confíe no futuro. O que sea un momento para unha gran colaboración ou unha larga colaboración. Eso depende de vosotros. Con certeza, tamén obrigado novamente a Diego, porque, en fin, a disponibilidade de Toruxo pois é algo que xa comeza a ser parte da nosa historia. Obrigados a todos os poetas que participaron na antoloxía. E, ben, pois xa os que queirades mercar o libro e para que se que alguén estaba por aí pendente cos autógrafos e tal, pois por os autógrafos se queredes. E despois, bueno, pois por cortesía de Aturuxo, hai un pincheo con viños, esas cousas. Rafa trouxo tamén as tortillas, paréceme. No, son del. Ah, son del, vale. Traía as tortillas, non dixen ben, traía as tortillas. É certo que as trouxen, pero non A cortesía é mutua, Bueno. Que eu a mí fai pouco que non que irán desas parroquias. E nada, que imos compartir agora a cea, neste caso.